E temos que ir ao teatro esta tarde, temos que encher servizos múltiples porque chega Abelino González con un espectáculo que se chama Eran Elas. O acto forma parte da programación Culleredo Escena do ciclo de outono e ademais tamén o Concello incluíno dentro dos actos que conmemoran o 25N, o vindeiro martes, que é 25 de novembro, Día Internacional contra a Violencia de Xénero. Temos a Abelino González que está, bueno, pues ten a xenda apretada en este venres. Que tal, Abelino? Moi bons días. Moi bo día, pois ben, estupendamente. Benvido a Culleredo. Imagino que non é a primeira vez que ves, non? Non, que va, Culleredo é dos sitios os que vou non só cando me chaman para actuar, senón que é dos sitios os que vou eu ver teatro ou vou ver cousas, tanto aí no multiusos como nese espazo que tedes ali, nese parque que non me acordo agora como se chama, pero claro, como tedes aí tanta programación, pois é moi agradable, moi accesible poder achegarse aí para mirar unha cousa que onde a podo mirar, en Culleredo, alá vou. Bueno, o certo é que tamén costou, porque o feito de lograr fidelización ou fidelidade dun público, un público que se xa constante, aquí costou tempo, costou moitos venres de tentar encher o edificio de servizos múltiples, o auditorio de Oburgo, e claro, eso ao público hai que insistirlle, non? Sí, aí hai que recoñecerlle o traballo a Pablo, que traballou moito e ben, e sobre todo iso, con paciencia, con xeito, metendo a zoca, sabendo aprender, así que todo o mérito para ele, para a xente que traballou con ele, e todo o agradecemento a xente de Culleredo, porque é unha gozada estar aí. A última vez que eu estuve aí foi co espectáculo de Apago Candil, e foi a teatro cheo. E dixo, ai, que bonito é actuar a teatro cheo, que guai. E iso non vos presiona máis aos actores ou as actrices ou vos dá vitaminas? A min que claro non son da xente que leva ese veneno, non? Ou esa vitamina dentro, a mí me imporía, pero a vos non, a vos vos gusta eso, non? Que este cheo a rebosar. Bueno, sempre gusta, pero sempre impón, porque diste, a ver, temos o teatro cheo, se o facemos mal é para matarnos, sabes? Vos tirarán os tomates tradicionais, non? Sí, que xa non se leva, pero agora que hai tanta froita que se tira, sabes? Pois podían aproveitar a froita podre para poñela na porta dos teatros e así, se hai un espectáculo que non gusta, pois que a xente se poida polo menos vaciar eles a súa frustración e tirarnos os tomates e mira, algunha verá que vaya para a ensalada, non sei, é broma, pero o certo é que sí, é que por un lado anima, estimula, e por outro lado te carga tamén de responsabilidade, e entón iso en Culleredo sempre é un desafío, e pola tarde máis aínda. Abelino, contanos un pouquiño, evidentemente saberás o que che vou decir sin spoilers, e ti tampouco querrás dar ningún, ata onde podes ler para contarnos que Eran Elas? Pois mira, o de Eran Elas, eu sempre escribo ese Eran Elas rematando con signo de admiración por esta cantidade de cousas que das por sentado, que das por feito, ou que non lle das importancia, pero que son importantes e imprescindibles para a nosa vida cotián, sin grandes heroicidades de aparecer en libros de historia, e que cando rañes rabuñas un pouco, dis, concho, pero isto que unha fixo foi unha muller, ou estoutra, que non se trata de borrar da historia os homes para poñer as mulleres, sino de, a ver, hai sitio para todos, e poñer a cada quen no seu sitio. Entonces o de hoxe é unha sucesión de historias que algunhas son tradicionais, pero outras moitas, a maior parte delas son actuais ou son recentes, porque a xente pensa os contos, bueno, os contos, sí, este mundo fantástico, ui, eu espero que hoxe, que veña hoxe pola tarde poidan mirar como hoxe en día de hoxe, que é venres e que é 21 de novembro, hoxe saes pola rúa e hai un monte de historias que son dignas de contar, que son bonitas de contar e que son bonitas tamén de escoitar, por iso son bonitas de contar, se non foran bonitas de escoitar, pa que as contamos, non? E entonces, unha das cousas, por exemplo, é a historia do pantalón. Pero non a historia do pantalón como cal é a evolución textil do pantalón, sino a historia do uso do pantalón. E é alucinante, porque
hai moitas anécdotas que ilustran como vestir pantalón en corpo de muller, iso foi unha aventura con varias fases de ridículo absoluto. E, claro, que dan para moita risa. E como esa, algunha outra máis. A historia da fregona, que se cree que a inventou un español. Pero o que si está demostrado é que o que fixo ese español foi patentala. Inventala! E esa é outra historia que sí que conto pola tarde. A ti gustas de contar, non? A min gústame contar, pero gústame tamén que me conten. Eu empecé a contar contos porque me gustaba que me contasen contos. Eu ia aos bares, que había un irlandés que creo que aínda funciona aí cerca do Multiusos, onde eu cheguei a actuar e onde eu ia ali a escoitar a xente contando contos. E como me gustaba tanto, sabes, isto que dixo, quero facer iso tamén. Pero claro, non podes facer iso se non gustas a xente, se non entretes a xente. E a min gustame gustar. E que o de contar historias, te dicías, a mí me gusta contar historias e me gusta a historia, e falabas antes un pouquiño, mencionabas, no, que temos unha idea de cando nos contan unha historia, un conto, nos centramos digamos que identificamos co que nos contan sempre, ou con esas historias hiper, ultra, mega universais que todos e todas coñecemos, cando detrás da realidade hai un montón de historias que contar, pequenas, como decías antes, no? Do invento de a mellor de inventos famosos, cantas cosas están na realidade e que son susceptibles de ser contadas, non? Un montón. O que pasa é que, por exemplo, os monólogos de stand-up comedy alimentanse diso, dese tipo de anécdotas. O conto que se conta hoxe en día, o que fai é coller ese mesmo material, pero darlle unha forma de a alguén lle pasa algo, porque as cousas non pasan porque sí, o sea, as cousas pasan de alguén sempre, ¿no? E como vamos reaccionando, iso dá para moito, e claro, as historias non acabaron nun ano determinado, seguen hoxe en día. Por exemplo, como se liga hoxe en día nunha empresa? Que hai ordenadores, que hai redes sociais. Sí, vale, entonces ti apuntaste a Tinder, pero a moza ou o mozo que che gusta está ou na mesa do lado ou está movendo bultos con un carro que está aparcado ao lado do carro como vestí, ou atende a panadería onde vas deixar o correo todos os días, sabes? Aí pasan moitas cousas. E cousas bonitas, e cousas dignas de ser contadas. Por iso, hoxe, a min gustame mesturar no repertorio de hoxe algún conto tradicional e algún outro conto que é moderno. O que pasa é que tamén recoñezo que este non é un espectáculo que estea pechado, no que eu conte sempre o mesmo. Hai un par de contos que sempre están bailando. Sei que é o conto final, sei que é o conto inicial, pero logo vamos por aí bailando. E hai un par deles que igual entran, que igual non, dependendo de como vai o día. Porque o teatro e o que facedes vos, a xente, os animais de escena, animais no sentido, evidentemente, é algo vivo, non? Sí, é vivo, e os contos o que permiten contra cada cousa ten as súas virtudes e os seus aqueles, non? Unha das cousas que permite o conto é que ti estás contando para unha xente que está sentada contigo, e entón consonte vai a xente recibindo o que ti vas contando, as historias que ti vas contando, pois dis, pois esta que pensaba contar non a vou contar porque aquí non vai a encaixar, ou porque o público está levándote por un sitio que non pensabas, e entonces esta historia que non contas nunca, pois contala agora porque sí, porque che sai a cabeza. Esa é unha das maravillas que ten o conto. Contabas antes que hai que saber contar e tes que gustar, é dicir, non sei se é gustar ou captar a atención, que tamén ven a ser un poquinho o mesmo, e acabas un poquinho tamén de darme sabía, non, de preguntarte, porque o público tamén marca un pouco a nivel de cada espectáculo por onde podes ti tirar, pero nos anos que levas de carreira cambiou o gosto do público, cambiou
o tipo de público ou as necesidades que ten o público, se é que se lles pode chamar así, porque non sei se é o mismo falar ou captar a atención da xente pois hai 20 anos que hoxe en día. Sí, cambiou. E ben que cambiou, porque imagínate, se en 20 anos non cambia o gusto, sería mal, diría mal de nós. Hai contos que eu contaba ao principio que agora non os conto porque xa non teñen sentido, a mentalidade foi cambiando. Sí que sigue pasando que o público maiormente é feminino, iso sí que se mantén, e cando o público é maiormente masculino, a veces cambia casi sempre cambia o ton, a forma de contar as mesmas historias, e outras veces cambia o repertorio, non necesariamente de todo, pero sí que cambia. E, por exemplo, o tema de hoxe, de contar historias de mulleres, iso hai 20 anos, pois, porque eu empecé hai 25, 26 anos, empecé a contar. Pois, esta temática así, non a podería facer, o sea, non a faría, o sea, non que non a podería facer, seguro que se podía, seguro que había xente que a facía, pero desde logo eu non sabía facela, fun aprendendo a facela, é dicir, cambia o público, cambiamos nos tamén, nos cambiamos co público, sabes? O público fai nos cambiar a nós, consonte vai andando a cousa, consonte vai pasando o tempo, e a xente, a sociedade, a que cambia, non somos parte dela, e como xente que facemos espectáculo para entreter, para interesar, para emocionar, pois claro, é o público que nos vai cambiando, porque o público vai cambiando de gustos. A pandemia, por exemplo, foi un corte moi grande a hora de que xente vai aos teatros, non é unha cousa miña, unha percepción miña. En xeral, todo o mundo falamos de que hai menos homes no teatro. Menos homes maiores de 50. E hai máis rapazada, en cambio. Iso é unha boa noticia, non? Sí. O que pasa é que deixaron de ir máis homes dos que rapazada que se incorporou. Pero, bueno, non te sei explicar tampouco por qué, Iso non me preguntes porque non te sabería decir. Eso habería que facer un estudio sociolóxico. Sí, seguro que alguén ten algún, non sei, pero sí que hai un aquel que di, que a maior parte dos espectáculos en vivo que non sexan musicais, na maior parte deles o público é feminino, polo tanto, pois vamos contar historias de mulleres ou historias nas que elas poidan sentirse máis identificadas. E mira ti, que a mí me fai gracia, o sea, eu hai historias que teño que me gustaría contar de mulleres, pero non as podo contar, ou non as sei contar. Entón vou contando a amigas e contadoras, mira, eu teño esta historia, pero non me atrevo a contala, mira ti, si a queres contar ti. E bueno, e elas contalas. E falabas de evolución, neste caso, como evolucionou Avelino? Seguro que as contan mellor as historias e os contos que antes, non? Si, a cousa evoluiu moito nese sentido, porque claro, cando se empezou a contar o conto aquí a finais dos anos 90 daquela, claro, todos a referencia que tiñamos era o conto puro. Sin embargo, logo se foi mesturando cousas de stand-up comedy, a stand-up comedy asentouse como xénero, e aquí en Galicia pasa a cousa peculiar de que somos o sitio onde fixemos máis mestura cos recursos de stand-up comedy, coller recursos de stand-up comedy para contar contos. E iso é algo que está reconocido por todo o mundo, non é unha cousa que che diga eu aquí para barrer pa casa. Non, en xeral hai un xeito de contar a galega, así como facemos o pulpo a galega e a merluza a galega e o bacallau a galega, tamén facemos contos, tamén contamos a galega. Levamos pimentón, aceite, un pouco de cachelos e así movemos un pouco a mandíbula a todos. E iso sí que cambiou moito, pero moito. E cambiou que agora si te pos a mirar a xente non te sabería decir por que contamos así. E, sin embargo, é por iso, por esa mestura. Claro,
todos estamos no mundo e estamos na rúa, cambiamos sin darnos conta. Se te posti a pensar, ou a xente que nos escoite agora, como era eu hai 20 anos? Pois, se non te paras a pensar, pensas que é esa mesma persoa, non? Evidentemente. E por onde van os tiros agora dos outros proxectos? Porque estás agora con isto que chega esta tarde a Servizos Múltiples, ao Auditorio de Burgo, aquí en Culleredo, pero, claro, a carteira de axenda, a maleta, ou a mochila, non sei que levas exactamente, estará con outras cousiñas, porque non se pode parar, non? No, hai un dito por aí que di eu separo callo. Creo que é verdade, se paramos caemos, seguimos, sí, agora eu teño un proxecto de teatro que estou seguro que irá a Culleredo, pero posiblemente no ano 27, vámoslo facer no ano que ven, no ano 26, e posiblemente ata o 27 non estea aí. Logo teño aí unha especie de conferencia espectáculo que por ano que ven me vai dar tamén moitas alegrías, con así mesturando, é unha especie de formalmente unha conferencia, pero realmente son historias, son contos. E logo non sei como nin por qué, pero vou facer un espectáculo con escaleiras, porque levo a cabeza furada con escaleiras. Eu só miro escaleiras polo mundo, e cando entro a mirar un espectáculo de teatro, miro escena e digo, non hai escaleiras, por que non hai escaleiras? E entón quero facer algo con escaleiras. Non se pode decir o qué, porque non o sei. Bueno, por lo menos subilas ou baixalas, ou depende. As dúas. Sí, as dúas. Bueno, pues nós que esperamos que chegue a Culleredo ese espectáculo, o que fagas cando o fagas, igual que esperamos que pola tarde haxa moita xente, eso non estamos seguros que vai haber, e que vai encher o Auditorio do Burgo para ver este Eran Elas con Avelino González, a quen agradecemos con 1 millón de gracias que estivera esta mañá, pois dedicándonos parte do seu tempo, que o ten moi pouquiño para el, porque ten que traballar, así que moitísimas gracias e moito éxito con este e con outros proxectos. Gracias, Avelino. Moitísimas grazas a vos. Moitas grazas. Unha aperta.